Vale, así un pouco a modo de resume, como para identificar as principais ameazas no contexto de cambio global en Galicia, que é un pouco o que estamos falando agora, comentando, para nós ou con outro tipo de enfoque, poderíamos resumilas como, bueno, nestes 4 bloques, non? O proceso de cualitización do territorio, que antes que o que quedou moi ben reflectido nas imaxes que extraídas do Pladía, que a parte de documentación oficial, das superficies que ocupan e as porcentaxes que ocupan e as distribucións de especies que temos no territorio. Iso é algo absurdamente evidente, entón que no queira ver pode velo, que non, pero vamos, é unha cousa que a mí me resulta ridículamente obvia. Despois, o desenvolvemento especulativo e abusivo das renovables, en concreto de eólica, no que, bueno, por unha cuestión de tempo vexo que non nos imos parar, a industria extractiva a gran escala e a perda de biodiversidade e resiliencia fronte ao cambio climático, que eran tamén algunhas das pinceladas que comentábamos antes, non? Estamos falando de aproveitamentos, de unha antropización absoluta do territorio e de enfocar todo o territorio na medida en que se poida monetizar ou utilizalo de algún xeito de modo productivo, que, bueno, eso está ben, e claro que ten que haber multifuncionalidade do monte, pero que nos estamos olvidando sistemáticamente dos recursos ecosistémicos, cousas tan básicas como a auga que vemos aquí, en este contexto de cambio, de tendencia a unha menor precipitación e todas estas circunstancias que xa comentaron perfectísimamente os compañeiros, creo que igual era interesante darlle unha volta. Entón, nesto tampouco me vou a parar moito, é unha imaxe na que nin tan siquiera figuran todos os proxectos que a día de hoxe están instalados ou autorizados ou en fase de tramitación que temos na nosa realidade territorial. Creo que tamén é algo absurdamente evidente cal é a problemática ou unha das ameazas que temos a día de hoxe tanto as propias comunidades como a propia viabilidade para que sexa un espacio onde se poida residir con un mínimo de calidade de vida. Bueno, creo que se ve na imaxe, o que estaría aquí abaixo sería o parque eólico dos Cotos, que actualmente o temos paralizado nos tribunais gracias a que as comunidades afectadas se constituíron como un pequeno grupo de apoio común e se logrou parar isto nos xulgados, que por certo onte recibimos como a nova positiva de que o propio Tribunal Superior de Xustiza de Galicia botou abaixo o recurso de casación que presentara a propia administración, que tamén un tema para reflexionar, que a propia administración defenda os intereses de corporacións privadas con ánimo de lucro, tamén é algo que a mí me deixa estupefacto, pero como que o propio tribunal desestimou o recurso de alzada que presentara o abogado da Consellería de Industria. Neste caso, poderíamos xa polo menos ter a tranquilidade de que a suspensión cautelar é firme, hasta que polo menos se resolva o contencioso. Pero nesta parte daría para debatir un montón de cousiñas. Temos aquí un pouco que, bueno, non me vou a parar nesto tampouco. Entón sería, bueno, pois simplemente un mapa interactivo onde podíamos consultar cada un de todos os proxectos que figuraban na imaxe de antes e ver un pouco, pois, a ocupación dos mesmos. Isto tamén é unha cartografía que fai referencia de xeito central ao parque eólico dos Cotos e a súa liña de evacuación, que tamén se ven repetidos tal. Isto simplemente é un área de 10 kilómetros de perímetro no que claramente se ve toda a infraestructura de tensión que a día de hoxe hai xa instalada. Entón creo que todo este é bastante claro o que acompaña a todas estas liñas de evacuación, que son outros parques. Pero bueno, podemos seguir poñendo atención en outro tipo de discursos, outras realidades. E xa para concluir esta parte, para algunhas persoas o impacto social deste tipo de infraestructuras sería un agravamento do proceso de abandono rural, a desaparición das estructuras e do tecido social de base, a privatización dos recursos e do territorio, a dificultade por acceso á auga e a propia soberanía alimentaria, a deterioro da saúde pública, a contaminación do solo, do aire, de ruido visual, e logo os impactos derivados de todo isto na saúde mental,
unha saúde en xeral da propia poboación e toda unha serie de cousas máis. Isto penso que en certo xeito ou en maior ou menor medida vivides todos, e eu vos invito a que fagades unha reflexión persoal sobre como vos poden afectar a título tamén individual todo este tipo de circunstancias. Pero bueno, como dicía, non nos vamos a parar aí. E a día de hoxe, pois o único que ten parado nos xuzgados a dúcia de proxectos que estaban en trámite ou con autorizacións no noso Concello foi a aglutinación tanto de distintos movementos sociais como de plataformas cidadáns como das propias comunidades de montes. Deixo tamén a modo de reflexión. Pero bueno, como dicía, non nos vamos a parar nesta parte. Aquí xa moitísimo menos, porque xa nos explicou sobradamente ben antes. Entón nos vamos directamente ao monte xestionado polas comunidades de montes, a conservación versus a produción. Entonces, neste apartado falarei un pouco pois da experiencia da Comunidade de Montes de Rebordelo, que é unha experiencia pequeniña, porque somos unha comunidade pequena en relación á superficie que teñen as demais. Temos actualmente 350 hectáreas recoñecidas, algunhas máis en litixio, pero bueno, partiríamos da referencia desta base que o que temos no plan de ordenación. Actualmente o 60% desa superficie está orientada a conservación e restauración de hábitats e servicios ecosistémicos. Que isto non quere decir que non se poida desenvolver outro tipo de actividades, aproveitamento, tanto de interés social, público, económico, etc. Vale? Non confundamos conservación como que son áreas onde non se pode realizar ningún tipo de actividade, vale? Que é un matiz importante. Nos, de feito, nestas áreas o que realizamos serían aproveitamentos micolóxicos, restauración de recursos hídricos, mellora resiliencia aos aproveitamentos de augas para uso doméstico, temos tamén varias plantacións que funcionan como subedeiro de carbono, comezamos tamén pequenos proxectos de explotación de apicultura, e logo que facemos, en gran medida, é o que nos permite tamén ter unha base de participación e de programas de voluntariado efectivos cunha participación estable e amplia, sería inventariado o seguimento de biodiversidade e eliminación de especies exóticas invasoras. Outro 30% a silvicultura e outros usos. Un 10% simplemente a restauración de solos, donde podemos atopar plantacións forestais, tamén que funcionan como sumideiros de carbono e outro tipo de actividades recreativas. Vale, entón, como chegamos hasta esta situación? Pois a través do proxecto de colaboración de custodia do territorio que se denomina Couto da Iresiña. Vale, a situación da partida, que é un punto de inflexión que me pareceu tamén que identificabades nas anteriores presentacións e que creo que xerou aí como un impacto significativo en todo, que foron a nivel local a situación dos incendios de 2017. Aquí vedes así, bueno, un xeito así bastante a trazo grosso, pois o que foi a situación que deixou pois no noso monte ese incendio, non? Con toda esta superficie que está ennegrecida, foi afectada polo lume, era onde se atopaban a maior parte das nosas plantacións silvícolas, todo o que había plantado, que naquel momento pois literalmente o perdimos todo nunha noite. Logo pois había outra distribución de especies por outras zonas da comunidade que xa viñan sendo resultado despois de todos eses anos de ese tipo de manexos nos que, como tamén se comentaba antes, se empregaba o lume para controlar a biomasa. De feito, toda a parcela do Coto da Torre me parece un exemplo maravilloso do que xenera as queimas controladas sobre o territorio a largo plazo. Igual que saliron antes imaxes, por exemplo, de os bos do 56 e demais, e todas esas zonas de laxe descuberta que posteriormente se ocuparon con estas reforestacións hai un pouquiño, a miña opinión, descontroladas tanto de eucalipto de piñeiro, pois é Rocha Nai, xa, donde solo hai rochas. Por qué? Porque se fixo unha queima sistemática de toda esa zona que foi sistemáticamente lavada polas chuvias. Por resultado isto, 100 hectáreas, un tercio da nosa superficie que é inservible. Digo a modo de reflexión a nivel local, vale? Non extrapolemos isto a realidades xerais de toda Galicia. Eu falo na nosa experiencia concreta. Entón, esta é a situación que nos atopamos en 2017 na comunidade.
Que é o Couto da Eiresiña? Pois é un proxecto de custo de territorio no Concello de Cerdeo e Cotobade. Nacemos no 2017, como comentamos, e ocupa 172 hectáreas entre terreos da Comunidade de Montes e algunhas parcelas de particulares, que serían, bueno, unha porcentaxe mínima, porque o principal propietario de superficie é a propia comunidade. O proxecto ten como finalidade a conservación dos ecosistemas autóctonos e a promoción dos valores naturais e culturais do monte comunal e da parroquia. Por isto, un dos piares principais do Couto da Eiresiña son o voluntariado e a educación ambiental, ferramentas clave para o coñecemento e a interpretación e conservación da natureza. Que facemos? Pois conservar e promover os ecosistemas autóctonos e a biodiversidade, realizar labores de restauración ambiental de terreos degradados e promover a educación e voluntariado ambiental e a ciencia cidadá como ferramentas para a participación social e a conservación da naturaleza. Que se entenda a naturaleza como un recurso compartido por todos que necesitamos e do cal en gran medida vivimos, vale? Entón, porque creo que sí que algo que manifestaba os debates que estábamos mantendo é a perspectiva antrópica do territorio, incluso da realidade, e logo a perspectiva que entendemos que nos formamos parte de unha estructura bastante máis complexa, sen a cal non é que non podamos prosperar, senón que non vamos a poder literalmente nin sobrevivir. Pero bueno, deberíamos empezar a incluir este tipo de perspectivas pola situación na que nos atopamos, na miña opinión. E logo tamén nos dedicamos a fomentar modelos de xestión forestal afastados do productivismo e o cortopracismo. Vale, o bosque autóctono como un patrimonio a conservar. Unha das principais liñas de actuación do Couto da Eiresiña son a realización de accións de educación e voluntariado ambiental encaminhadas á recuperación, conservación e posta en valor dos bosques autóctonos. Principais actividades a desenvolver son reprobacións con árbores autóctonas, eliminación de especies exóticas invasoras e o seguimento inventariado de biodiversidade. Logo, no contexto de proxectos especulativos do territorio, podemos entender o mellor para persoas que non teñan ese grado de raciocinio ou de sensibilidade o resultado práctico de realizar este tipo de cousas. Que nada, pasarei rápido, que son así unhas imaxes de, algunhas actividades. Isto, por exemplo, sí que me gustaría pararme nesta foto. Aquí hai un grupo de voluntarios que o que están facendo é pelar acacias, non? Se falaban antes das medidas de prevención de incendios ou das franxas de protección, precisamente para evitar que as pirófotas estén en zonas ou demais, ou incluso no propio contexto das queimas controladas. Se temos un territorio no que xa hai presencia de especies exóticas invasoras, como o caso de Acacia melanoxylum ou noutras zonas de Galicia, Acacia delbata e demais, que teñen un comportamento tan agresivo e o noso manexo sobre este tipo de especies se vai a convertir en cortalas sistemáticamente, o resultado é aumentar a súa densidade e a súa extensión. Se eso combinamos, aparte con unha situación crítica de incendios forestais recurrentes, o que vamos a ter pois o que a día de hoxe é todo o norte de Portugal, que me imagino que vos pasaríades por ali en algún momento, incluso para ir a algunha feira ou simplemente de turismo, e podedes ver un pouco como está Portugal e os seus montes. Iso é Galicia en 20 anos. Un páramo de monocultivo descontrolado deste tipo de pirófitas. Entón, isto está aquí en unha realidade que empeza a ser incipiente tamén no noso territorio, polas propias cartografías que vos ensinaron os compañeiros antes. Como manexar este tipo de especies? Pois habería que ter outro tipo de enfoque, porque está claro que desbrozar ou verter toneladas de herbicida, estou falando de prácticas que vexo aquí a nivel local. Non estamos extrapolando isto a ningún outro contexto máis aló do local no que me quero centrar. Entón, vos mesmos sabedes cal é o resultado de manexar estas especies así. É un gasto descontrolado e anual que é efectivo? Pois obviamente non, porque o corte de acacia negra, por exemplo, o único que xenera é aumentar a densidade da mesma. Entón, hai outro xeito de facer as cousas? Pois sí, pero estaría mellor interesante pois darlle unha voltiña a eses plantexamentos que veñamos debatindo fai un momento, non? Logo, outro dos piares de acción do voluntariado dentro do propio proxecto de custodia sería a propia defensa dos ríos e das charcas, a través de inspeccións do estado ecolóxico e da biodiversidade do río Almofrei,
monitorizando e recuperando o bosque de ribeira e a restauración e seguimento de sistemas de charcas, que, bueno, son unha das actividades que organizamos con un campamento de scouts que fixemos fai uns anos, que está facendo unha inspección de río. Aquí estamos recuperando unha charca que, bueno, son microespacios. Isto a nivel forestal ou de superficie coa comunidade tivera que ter en conta son microespacios. Esta charca non debe ter, vamos, 20 metros cuadrados de superficie, aparte unha charca temporal mediterránea. Que pasa? Que esta charca temporal mediterránea, que é un ecosistema prioritario recollido na Directiva Hábitats, por exemplo, fixo que o Parque Eólico dos Cotos tivera que salir 2 veces a exposición pública, porque tiveron que cambiar o trazado solo pola presencia desta charca. Pouco por tamén ofertarvos como un resultado práctico e efectivo, e creo que tangible, de que outros valores nos aporta manter este tipo de espacios e conservalos. Non só ter pois estes enfoques de monetizar o territorio, etc. Aquí temos outro conxunto de charcas que tamén é tremendamente importante. Isto originalmente foi unha canteira que bueno, no seu momento se pechou e posteriormente se renaturalizou porque, bueno, a fase de explotación estaba solo nunha fase inicial e non chegou, bueno, pois a xerar un impacto tremendamente significativo no territorio. Esta é a zona de infiltracións e corresponde ás charcas, ás chances de Rebordelo. Isto é o cargadeiro, por así decirlo, a zona principal de infiltración que abastece a todas as zonas que a súa vez abastecen os nosos convenios de augas que están nesa ladeira. Por eso, en gran medida, era importante recuperalo e posteriormente foi tremendamente significativo telo recuperado, inventariado e con todas as especies presentes en el, que é un lugar de unha biodiversidade tremendamente interesante pola presencia de anfibios, porque isto tamén foi tremendamente significativo e, entre outras cousas, nos permitiu a día de hoxe poder opoñernos a este proxecto eólico e poder telo a día de hoxe paralizado nos xuzgados. Digo, por insistir nas aplicacións prácticas de este tipo de cuestións. Vale, insistindo neste tema, as descobertas de biodiversidade, a catalogación de anfibios, réptiles ou aves, os estudios de mamíferos a través de cámaras de fototrampeo, a identificación de rastros, contribuindo ao Atlas de Mamífero de Galicia, a cartografía dos diferentes hábitats presentes na comunidade, avaliando o seu estado de conservación ou a recuperación dos mesmos. Todo este traballo de anos previos nos permitiu ter toda esa estructura que a día de hoxe, insisto, e por poñer un exemplo concreto e tangible, foi o que a día de hoxe fai que teñamos isto pois paralizado. Se resolverá dun xeito ou doutro nos tribunales, agardamos que de xeito favorable para nós, pero a día de hoxe non estaríamos aquí ni moitísimo menos se non tiveramos feito este traballo previamente, ou si, por decirlo de algún outro xeito, tiveramos outro tipo de enfoques a hora de como xestionar a comunidade despois dos incendios de 2017, que é outra das imaxes das actividades que se realizan de inventariado nestas charcas concreto. Isto foi, se non me equivoco, como 2 anos despois do incendio. Esta charca, xusto despois do incendio, estaba totalmente colmatada polo propio arrastre da erosión despois das chuvias, e co grupo de voluntariado logramos pois recuperar este espacio que a día de hoxe está nun estado, la verdad, que de saúde bastante salientable. Bueno, dos dispositivos que empregamos para facer seguimento de fauna, non só da fauna que vive no monte, senón tamén da fauna de 2 patas e da súa actividade nos espacios forestais, que tamén é tremendamente interesante para evitar o que tamén reflectía antes, que para min é un problema tremendo de base, que é a impunidade. Cando hai impunidade pasan cousas, independentemente de que haxa exemplos de xestión ou que o facer ben as cousas pode xerar certo comportamento de arrastre que é real, pero para min o problema de base é a impunidade. Entón, cando hai control, e sobre todo habendo control e unha intervención sobre ese tipo de actividades, normalmente as cousas empezan a cambiar tamén un pouquiño.
Aquí temos outro dispositivo de seguimento, por outra banda fai seguimento de ultrasons, que nos permitiu tamén facer un inventariado sólido de todas as especies de quirópteros que tiñamos presentes no noso monte, de morcegos, e demais, que deu uns resultados tremendamente interesantes que posteriormente tamén foron tremendamente interesantes para toda a fase xurídica con respecto a este parque. Posta en valor do patrimonio, de conservación colectiva do patrimonio material e inmaterial presente na parroquia, a restauración dos 5 muiños e a recuperación do seu funcionamento, a catalogación dos xacementos arqueolóxicos presentes na comunidade e posta en valor dos mesmos, recuperación dos seráns, celebración dos magostos. Tamén son actividades que fomentan a propia cohesión do grupo, a cohesión coa comunidade, sobre todo eso a nivel cultural. Son cousas moi interesantes e nos permiten tamén ter outros recursos de uso e de valorización do territorio. De feito, estas son imaxes de outras actividades de voluntariado, pois retirando parte do sedimento dunha das levadas para un dos nosos muiños no Pozo Negro. Aquí temos unhas imaxes de Eladio Caramés moendo no muiño, que foi unha das persoas que se mobilizou para poder poñelos en funcionamento de novo. Actividades simples que se realizaron, isto é unha inoculación de troncos para un aproveitamento micolóxico, actividades con saídas micolóxicas, que isto posteriormente derivou na creación de 2 coutos micolóxicos que a día de hoxe están dentro da zona que temos en custodia e conservación. Isto é unha representación sinxela do que sería o monte comunal de Rebordelo e a súa distribución de hábitats. Volvo a decir, feito a grosso modo. Ves que aquí hai un pouquiño de todo. De feito, que figura na cartografía arriba, que na lenda aparece como repoboacións de Rebordelo. Todo eso, non sei se vos dades conta, pero coincide coa parte que no seu momento perderamos no incendio de 2017, o que comentábamos, non ter áreas sin observación ou manter determinados espacios con bosque autóctona en un momento quere dicir que esa comunidade non teña actividade silvícola ou que non teña actividade económica ou que non se podan realizar calquer outro tipo de actividades. O tema é como se ordena e como se distribúe ese territorio. Nos a día de hoxe, todo que serían as nosas plantacións que o seu fin é a produción de madeira, pois se atopan nesa zona. Pero por que se atopan nesa zona? Vedes a distancia que hai con respecto ao núcleo, vedes todo o que rodea esa zona, que tipo de ocupación ou que tipo de especies rodean esa zona de produción, e a zona a parte máis accesible, porque está totalmente rodeada por pistas forestais xa feitas que entran no noso plan de ordenación e de xestión do territorio, e a zona tamén máis accesible para que o día de mañán, cando se realice a corta final destes espacios, xa estén feitos tanto os accesos como as zonas de carga, como a zona por onde sacar esa madeira, non teñamos que provocar un dano na propia cobertura de chan para retirar esa corta, por poñer un exemplo. Logo tamén temos zonas de matogueira, que originalmente son o que son. Claro que a matogueira é un potencial risco de incendios. Agora ben, se ti tes esas zonas de matogueira definida e limitada despois con traballos de prevención e rozas perimetrais, igual non supón un peligro tan significativo. O problema é cando hai unha continuidade enorme destes espacios. E aquí un pouco xa para concluir, é unha extrapolación así en imaxes da cartografía SIG do noso plan de ordenación. Pois ver así un pouquiño por riba, se tedes algunha dúbida o podemos comentar, pero reflectir aquí que se ve claramente toda a superficie que sae en vermello, e a que a día de hoxe, nestas 100 hectáreas que falábamos antes do Coto da Torre e do seu estado de degradación ambiental, que ocupa o eucalipto. Aí nunca se plantou un eucalipto con un fin silvícola nin para crear plantacións forestais. Todo isto é regeneración da propia especie das liñas que se fixeron no seu momento de separación forestal. Este é o resultado das especies invasoras e pirófitas combinadas con abandono e lumes. 100 hectáreas que, se poderían calificar como Mordor. Ahora, como se xestiona isto?
ten a nosa comunidade capacidade económica para revertir esta situación? Pois seguramente capacidade económica non, pero outro tipo de xestión e de planificación pouco a pouco nos permitiu concluir en este plan de ordenación no que se todo vai segundo agardado que debería ir. A idea é que en 10 anos desapareza totalmente a especie da comunidade, non pola propia cuestión de desaparecer a especie, senón por xerar unha zona segura para os núcleos que hai próximos a este espacio, tanto a nivel de incendios como a nivel de garantir o seu suministro de auga, porque todas as captacións da zona das lagoas se atopan nesta ladeira. Igual que lle pasaba a eles, nos pasa a nós. Cada vez os movimentos de poboación, sobre todo a nivel estacionario, fan que no período de maior escasez de auga multipliquemos a poboación por 3. Nós temos cortes sistemáticos no suministro todos os veráns. Por qué? Porque xa non hai un recurso abundante como había, e a poboación e a infraestructura está pensada para 30 vivendas, pero non que nesas 30 vivendas haxa 15 ou 20 persoas cada unha. Entón o consumo de auga se dispara e ao final os recursos pois son os que son. Para min é un pouco donde, entre outras cousas, debería tamén poñer o interés ás propias comunidades de montes. Isto sería o caso da parcela do Couto da Torre, isto que hai en fronte do campo de fútbol das extremas. E isto sería outra área do monte, que sí que xa o seu estado pois non é tan degradado, sí que ten partes que, bueno, tamén están nunhas condicións un pouco deplorables, pero en principio ten outro potencial de xestión. Por qué? Porque todavía quedan zonas donde hai chan no que se poida facer algo, e digo a nivel forestal e silvícola. Isto tamén abriría unha previsión de eliminación do eucalipto e a acacia negra. Bueno, o da eliminación igual é moi optimista, pero por lo menos o control da especie na nosa superficie forestal e a ordenación definitiva de este caos de planificación dos últimos 40 anos. Entón aquí, non sei, se vos queredes parar así un pouco, os que estedes familiarizados con este tipo de imaxes ou de cartografía, bueno, vedes claramente que está aquí xa a distribución na propia lenda do mapa, e hai un pouco de todo. Nós temos plantacións de piñeiro, temos plantacións de pináster, e temos grandes superficies en conservación. Porque nos encanta a conservación? Bueno, porque nos parece interesante polo que dicía, e sobre todo porque non son áreas que tampouco vayan a ter unha perspectiva de productividade ou que sexan especialmente aptas para a silvicultura. Un dos grandes problemas que creo que houve sempre aquí foi o plantar pa diante a toda costa, e hai zonas que se alguén está intentando facer unha explotación silvícola, pois igual non ten sentido plantar. O mesmo que se comentaba antes, con toda razón, que non ten sentido plantar castiñeiros onde hai pedras, pois nunha zona que o acceso polo desnivel, pola propia afloramento rochoso e demais, é tremendamente complicado. Suporía pois ter que abrir toda unha serie de pistas co costo asociado, pois igual non ten sentido facer unha plantación de pinos aí tampouco. Que son cousiñas para pensar. Entón, no noso caso, creemos que é mellor ter a produción silvícola localizada nunha zona accesible xa en explotación e demais, que intentar pois crear grandes superficies que logo non vamos a poder nin xestionar nin leválos nas mellores condicións á corta final, que ao final é o que se trata, e o que tamén vai a xerar os recursos que poidan manter a viabilidade económica da comunidade, que obviamente é importante. E nada, así un pouquiño xa para ir rematando, algunhas pinceladas de outros proxectos nos que participamos. Independientemente do que sería o propio proxecto do Couto da Iresiña, temos outro proxecto de colaboración que isto recente se asinou o ano pasado. Asinouse con Seo BirdLife, que é outra entidade ambiental que se dedica á conservación de especies, especialmente de aves, e nos propuxeron este proxecto que nos pareceu super interesante, que se centra nunha parcela en concreto que temos de castiñeiro, non? As vantaxas para a comunidade, pois que son en concreto que durante 3 anos todos os traballos de poda, mantemento ou as actividades de silvicultura que se fagan nesa parcela van a ir a cargo de este proxecto. Para nós nos deixa un efecto positivo na comunidade de aforro de custos de mantemento de xestión, e aparte estamos contribuindo tamén
bueno, toda unha parte de investigación na que se están valorando, bueno, pois os efectos e as sinerxias positivas de determinado tipo de prácticas dentro das explotacións de castiñeiro para froito. Logo participamos tamén no Capriz, que é un proxecto, na miña opinión, moi interesante. A día de hoxe, creo, se non me equivoco, hai 91 comunidades que están dentro deste proxecto, tanto de Galicia como de Asturias, León e Norte de Portugal, que, bueno, nestes casos non serían comunidades de montes, pero, bueno, serían aí estructuras equiparables. Este proxecto basicamente quere compartillar boas prácticas ou experiencias de xestión do territorio con resultados positivos, todas dentro de o enfoque máis conservación, que non é incompatible coa produción, que logo se van a compartir como un mapa de recursos didácticos para as outras comunidades e poder hacer accesible estas prácticas a comunidades e entidades que, se non participaran neste proxecto, pois seguramente non terían acceso nin á información nin ao contacto coas comunidades que están implementando eses proxectos. Eu, a verdad, participei en varias das visitas, bueno, na última que estivemos en Laza, por exemplo, é tremendamente interesante porque se comparten, pois, esas realidades moi diferentes na heteroxeneidade do territorio do todo o noroeste peninsular, experiencias de boas prácticas e, sobre todo, tamén experiencias fallidas, que é moi interesante, que a veces pois ten unha idea na cabeza, pero logo leva a práctica, pois, bueno, se vai encontrando toda unha serie de obstáculos e impedimentos, ou que esa propia idea non estaba ben desenvolta e, en última instancia, pois non era efectiva. Me parece un proxecto super interesante, vai a finalizar agora a finais deste ano, pero seguramente se volva a pedir. Está financiado por o propio Miteco e a Fundación Juana de Vega. Se, bueno, alguén ten interese, se poden compartir os datos. E nada, xa un poquinho para acabar, pero xa son as 3 menos 20. Fun así bastante rápido porque xa estamos moi fora de hora. Así que, pois nada, se alguén ten algunha pregunta ou algunha reflexión, é o momento. Solo unha cousinha, pues, nada, só por terminar, rápido. Nada, unha idea. O que estamos falando antes, e creo que todo o que salió aquí foi positivo, porque todo o tema da creación, bueno, da volta outra vez da comunidade para sumar e aproveitar as sinergias positivas de todos e a unión para a forza. Digo que a natureza eu a vexo como a educación dos rapaces. No sentido de que ti podes estar facendo durante moito tempo, sabes, invertir moito tempo en sacar algo positivo, non? Nesa educación, e nun día todo ese traballo se vai abaixo. Entón, hai que velo como eso. E que todo é transversal, sabes, é como a educación, todo é transversal. Non son espacios aillados. Entonces, ti cando faz unha acción, ao final estás influindo en moitas cousas a vez. Entonces, eu creo que aquí, o que ainda que cheguemos a veces por sitios diferentes, no fondo temos a mesma idea. E que sobre todo eso é transversal, sabes? Non todo o que fagamos no monte, sabes? Toda a prevención que fagamos nunca vai a sobrar, pero canto máis fagamos e máis proxectos fagamos en ben da natureza, menos probabilidades vai haber dese día que faga máis dano, sino que fará menos dano. Quere dicir que se facemos unha xestión tanto do territorio como unha xestión vendo o tema de incendios ou dos núcleos de poboación, pois seguramente os danos sempre van a ser menores e que ao final todo hai que sacar o positivo e poñer en valor, eu como en este caso levo Cotobade, o potencial que hai aquí e creervos que tedes un potencial impresionante na parte que coñezo, que Cotobade, que tedes un potencial impresionante porque tedes a terra e a auga, que son os dous poderes máis importantes desta vida. E en este momento
como son os máis importantes, e tenéis un terceiro, que son as asociacións, que a nivel de comunidades de montes e comunidades de auga, que é o sistema máis democrático e directo que existe para poder xestionar unha comunidade de persoas. Entonces, aquí tedes os dous, ademais do humano, tedes os outros dous, que son a terra e a auga. Creervos que tedes aquí un potencial tanto para por calidade de vida, como tamén se lo levamos ao punto capitalista, de poder vivir da natureza. Así como a xente do mar vive do mar, non dá costas. A primeira industria que ten Galiza é a natureza. Entonces, creemos que tedes aquí un potencial enorme para vivir tanto a nivel persoal de calidade de vida como a nivel de traballo. Entonces, eu creo que é interesante o que hoxe estamos aquí facendo de comunicarnos e sumar todos e intentar levar sempre un camiño e que ainda que haxa matices diferentes a veces a hora de chegar a ese punto final, pero creo que é interesante que sempre haxa un camiño e un objetivo que neste caso no fondo é para todos, e o principal é a natureza, da que formamos parte. Non somos entes separados, humano e natureza, sino que nós dependemos da natureza como seres vivos, igual que outros seres vivos. Era un pouco eso.